As ventas de peixe incrementanse no mercado municipal de Ribeira. A variedade de produtos protagoniza as compras, xa que se poden atopar dende sardiñas ata xarda. A actividade recuperou a súa forza no mercado municipal de Ribeira. O inicio do 2026 apenas houbo capturas de peixe polos temporais, pero unha vez pasado o tren de borrascas, os produtos do mar volveron a encher os postos na praza. Esta xornada está a ver movimento grazas á variedade de recursos que hai á venda. Hai a sardiña, que está de novedade, que empeza a vir, que está moi boa, chincho pequeno, xurel grande, chopo, merluza, que hai na sempre, lenguado, cedía, rapante tamén, chopo, merluza. A sarda tamén está sendo un peixe que se suele vender moi ben, que está no tempo. O sargo tamén está moi bo. O lenguado, despois o rape tamén é un peixe que se vende moi ben. E a xente acude con frecuencia a mercar. Un dos impulsos é o prezo do produto. Están sendo máis ou menos como estaban, Algún baixou algo, outro subeu, pero máis ou menos. O quilo da merluza, depende da merluza. Hai na de aquí, do pincho de aquí, e hai na do pincho, por exemplo, de Burela. A de Burela está a 14 euros e daqui a 17. A sarda a 10, a sardiña a 8, o chincho a 12 o pequeniño, a 10 o grande, despois o chopo a 16, foi un dos cousas que subeu algo. O incremento dos custes da vida en xeral provoca que o gasto nos produtos do mar se reduza. O peixe, todo o mundo, pouco ou moito, todo o mundo ven a por el. Ahora, se antes se levaba 1 kilo, se cada hora levanse medio. Os pasados sí que se notou un pouquiño. Ahora, a partir da Semana Santa, noto que está habendo máis xente. Sí, será porque tamén hai peixiño máis variado, por exemplo, a sardiña que empeza a vir e todo iso. Entón, a xente parece que lle chama máis a comprar. E outra que non é un peixe caro tampouco, entendes? Destaca a variedade de peixe que hai na actualidade e a cantidade, o que contrarresta co vivido a comezos de ano cando non había recurso e que leva a xente a consumir máis produtos do mar e a mercar na praza.